Credes que é posible que a auga salgada permita o paso da corrente eléctrica? Ola a todos, o meu nome é Gabriel e hoxe, neste experimento, ímolo comprobar. Para iso, precisaremos dunha batería. A batería posúe dous polos, o positivo e o negativo. Tamén precisaremos dunha bombilla. A bombilla está conectada a dous cables, un é o positivo e outro o negativo, que son os que precisa para funcionar. E, como non, empregaremos auga e sal respectivamente. O que faremos entón neste experimento será conectar a bombilla coa batería a través dos dous cables. Conectaremos o cable negativo co polo negativo da batería e o cable positivo co polo positivo da batería. Feito isto, o que faremos neste caso será facer pasar o cable positivo a través da auga e veremos que se a bombilla aluma será mostra de que sí se produce o paso da corrente eléctrica. Pola contra, se non aluma, será que non se produce o paso da corrente eléctrica. Procedemos entón ao experimento. Conectamos directamente o polo negativo da batería ao cable negativo da bombilla. Feito isto, o cable positivo, que é o restante, será o que faremos pasar a través da auga. Polo tanto, introducímolo na auga e pechamos o circuito con este cable positivo conectándose ao polo positivo da batería. Feito isto, podemos apreciar como a bombilla non aluma. Polo tanto, non se produce o paso da corrente eléctrica na auga destilada. Pola contra, vamos observar que ocorre no caso de que a esta auga destilada se lle engada sal. Polo tanto, procedemos a engadir sal á auga destilada. Feito isto, podemos apreciar como a sal disólvese na auga. E, polo tanto, agora a bombilla aluma. Pero, por que aluma a bombilla coa auga salgada e coa auga destilada non? Ben, pois a sal contén electrolitos. Estes electrolitos son uns ións. Estes ións o que fan é permitir o paso da corrente eléctrica. Polo tanto, ao disolverse na auga, os ións móvense e ao moverse permiten que a corrente eléctrica circule libremente a través deles. Polo tanto, vemos como a bombilla si aluma no caso de que pase a través da auga salgada, pero non aluma no caso de que o faga a través da auga destilada. Polo tanto, está demostrado que a auga salgada sí que permite o paso da corrente eléctrica. Demóstrocho eu.